Estou quedando. Eso tens que dicir tú. Eu non, eu son un escritor, e ti un escultor. Estás cómodo así? Sí, bastante cómodo, non hai queixo. Isto xa non ten volta atrás, Bueno, gostaria que estar cómodo. Xa que vou quedar na mesma postura para sempre. Ai, a min mandaron. Xa sei, e ben contento que te estou. Todavía de morto, aí sentado, vendo o bosque de cima, falar con Cuco, ver a xente pasar para a misa, para a plaza, contemplar a catedral, enterarme de todos os cotilleos. Hasta che digo, ven a Manuel de Rita abrir librería, a Josefa de Fugitivo, a Gilberto ali na oficina de turismo. Se te digo a verdade, non quero que me aburra nada de nada. Ai, Álvaro. Hai algo que non che dixen. Algo. Non me metas medo, que non quero volver para ter desgustos. Pois mire, teño que dicircho. Todos os turistas van querer facer unha foto contigo. Así que tens que facer, eres unha estatua de verdade. E non podo moverme para nada. Nada de nada. E se ti van a fazer pipí? Pois aguantas te faz pipí cando non te vexan. A ver, cruza as pernas. Perfecto, non? Sí. Perfecto para ti, pero conmigo. E se ven unha gaviota me cala encima, por cando non o sabía. Se un chunga plaga, Si, ben podían quedar sen foto. verdad? Casi prefería as pegas, que son amistades de cando eran novo, e volven de vello a pedir algún favor. Pois puido facerche unha pega. Sí, e poñerme aquí no ombro é un parche no ollo, sí. Así estaría contento de ir máis. Bueno, Álvaro, eu voume, que a Lidita vai fazer leite frita e vamos comer a masa. Oi, Icho, é falar do meu libro, porque tanta amistade, e despois que vai facendo por ir a Arguiñano, non me parece normal. Se digo a verdade, non che sei. Ben sabes que as mulleres teñen os seus meigallos. Pois mira, non a comades toda e traedme a prova. Sí, hombre. Vale, va. Bons días. Parece que vai chover. Pois que chuva. Tereime que mollar. Valentín! Oi, Valentín!
menos mal que non viaxe xunto de mí pedirme ningún favor nunca, Pois vamos ver, Liz, será que nunca me fixo falta. Non como a outras, que son moito máis novas que a min. Están todo o día queixándose que se me dan os cadrís, que se me dói a rodilla, que mira que tinte me quedou, mira que tinte me quedou. Esta mierda mátame. Estalo dicindo pola miña Gina. Ai, Dios me libre, que bravo. Pois podía ser, porque hai tal rumor da miña muller por aí. Pero que alegría de verte tan ben, Esther. Porque ahora que teño este body e consiguen esta tableta xa non quero abandonar. Pero tableta, de que falas? Que sí, hombre, tableta de chocolate. Mira, toca, toca. Madre de Dios! É ferro puro, e sin aleacións. Pois claro, sin un gramo de gas, non pensabas. E sin usar esteroides de esos ni nada. Si no vexo, non creo. Pois vamos crelo, mira, voume. Que tes un rollo, toca dar todo. Ordenador, portátil... De verdad que queres ver o mundo de color azul? De verdad, de verdad. Pois entonces teño que verter 3 gotas deste licor de cristal nesta copa. E agora bébelo e xa estarás curado. ¡Alá, qué bonito é todo! Cuéntame, Marita. Pois, non vai ter nada. Pois para mirar por eles e saber o que pasa no pueblo. Pois mire, dígame que temos que tratar un asunto de máxima gravidade. Bueno, miro se me dá gana. Pero esta que non manda a min. Eu son dona dos meus actos e do meu corpo. Pero, Marcelina, se vostede non fala moi enrollada. Enrollada? Que quere dicir con eso? Pois que, bueno, é igual, xa lle explicaré en outro momento con máis calma. E logo ti por aquí, de volta mo viñedes con a min, supoño, non? Pois xa ves, pero ti por o menos se puxeron pé. Eso sí, solo que teño un problema. Aí cando chove, ao estar aí sentado na entrepierna, faiseme un charquito. Pero bueno, terei que falar con cuchadas a ver se me fai un canelón. Deixo-me negro, Dixe Rolines. Ai, non, pero espera, como te chamo? Rolines! Oi, Rolines, chamas por aí? Que queres, tal? Eu nada, aí o mago que perguntaba por ti, se é mago, vai. Que pesado. Que queres, Mac Merlin? Pois viña a ver se tiñas por aí unhas pipas ou unhas chuminadas, porque me deixou unha nota felices. Eu non sei se estará preñada. Dame algo, hai un gavilán por aí suelto.